Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa número 26, programa que chega despois das últimas conversas con De Leiva, con Exeria, dos programas cheos de caña, cheos de rock and roll e cheos de moitísima tralla. Hoxe seguimos con caña, seguimos con calidade, seguimos con grupos que veñen a presentar música nova. Eles son posiblemente unha das revelacións do ano 2024, xa no 23 deron que falar, no 24 estiveron en moitos sitios e posiblemente son aspirantes a ser un dos mellores grupos neste ano 2025. Veñen de presentar varios singles nas últimas semanas. Este venres publican nova canción, ven novo disco en camiño, ven un concepto de presentación na Capitol, visita a Bruxelas, moitísimas cousas que ides a flipar con todo o que nos van a contar e todo o que van a ter nas próximas semanas, nos próximos meses. Hoxe temos con nós a dous dos seus 7 membros. Están con nós Hadrián e Kataki, a quenes xa ides a ver en pantalla porque a xente hoxe se viene programón. Ei, que ¿Cómo tal? Como estamos? andamos? Joder, estou contento e ilusionado de tervos aquí a vos como representación de Ninjures de todo o grupo, porque joder, xa unha conversa que levo tempo querendo facer entre unha cousa e outra. Non se voi, bueno, falamos algunha vez e tal e non se foi dando, pero joder, vides agora nun momento moi guapo porque temos moito que falar. Hai un concerto xa anunciado, hai single novo que vai salir agora, disco, ides ir a Bruselas. Joder, ven o 2025 cheo de carallo, Sí, sí, a Por verdade ahora é que sí. non temos queixa, as ideas, como digo, outra cabeza non para. Entón, bueno, xa viñamos aí dun ritmo moi bo xa desde o verán sacando singles e cousiñas así, pero, bueno, ahora poñémonos xa a serio aí con esa salida do novo tema, dos novos singles, perdón, e do disco, e nada, que che contei un pouco Kataki, pero pues, estamos a tope. Sí, sí, o sea, o que dices tú. Ven un ano que promete, polo menos. O disco, bueno, o single este xa verás, vai estar chulísimo, xa verás. Bueno, xa iremos falando ao largo da entrevista. Tú vai tirando, o que? Vamos tirando porque eso, hai moito que falar, a ver se nos dá tempo, porque isto pinta a conversa de 5 horas ou de 6 horas, porque lóxicamente non, vou avisar a xente, primeiro, a xente que non me coñece, isto non esperedes unha conversa cunha orde lóxica ou con así moi estruturada, porque eu non son, como digo, o broncano galego, sei con quen falo, o sea, eu non son como a él, eu sei con quen falo, teño aquí o meu guión, pero non teño así unhas preguntas exactas nin nada. Tampouco vamos a facer un repaso enteiro da vosa carreira porque aínda que, por exemplo, ano pasado se falaba de vos como grupo Revelación, que sí que fuches un pouco non un pequeno grupo Revelación, empezaches a estar en máis sitios, o voso ven de uns cuantos anos que xa estades aí labrando, que estades aí xa facendo cousiñas. Joder, non vamos a, como digo, a repasar todo ese comezos, pero se agora falamos cos vosos de fai uns anos, e vos vedes agora neste momento, pensabades que iba a ser algo que ibas a poder chegar neste punto no que está desde xa con outro disco que vai salir ao mercado, con todos os conceptos que dichedes, con todos os sitios nos que estivechedes, pensabades que iba a pasar isto? Di A tú. ver, isto é como todo, sabes cando comezas, pero non cando acabas, non? Nós sí que é verdade que desde o momento en que dixemos vamos sacar o primeiro CD e rulalo por aí, e depois seguir sacando singles como fixemos o verán pasado, e tamén seguir de xira, non? Seguir tanto 20, 22, o final do 22, todo o 23 e todo o 24 aí por así dicirlo, na fornada, pois eu penso que xa é unha declaración de intencións de que nós eso, temos a vontade de seguir hasta como se adoita dicir, hasta que batamos ca parede se hai, ou se non seguila tirando abaixo, non? Entón, bueno, eu penso que todo isto que está vindo agora, o de seguirmos sacando singles que xa anteceden a un segundo traballo, tamén sigo coa declaración de intencións, poder rolar ese traballo e seguir medrando, eu penso que, bueno, é unha cousa que temos bastante presente.
Porque eso é importante, non? Medrar, ir con calma, ir pasiño a pasiño. Sí, sí. Sí que é importante. O que con respecto ao que dicías de se puidéramos falar cos nos de hai uns anos atrás, non. O sea, eu non me creía que estaríamos tocando en festis que estuvemos tocando, estar tan contento co traballo que estamos facendo o día de hoxe, porque creo que todos os do grupo estamos bastante orgullosos e son temazos. Que... Eu, Sí, Si, no, eu simplemente por engadir é que eu penso que calquera dos do grupo estamos, sobre todo o que prima, é que estamos super contentos coa aprendizaxe que fomos adquirindo durante todos estes anos. A veces aprendendo a base de golpes, non ao mellor moi graves, pero dicir, ostras, isto tiña que ter sido así ou asá, pero sí, o sea, eu é o que quito moito en limpo, que temos detrás xa unha aprendizaxe moi importante que nos permite moitas veces xa ir como peixes pola auga, pero tamén darnos conta de que hai moitas cousas aínda que temos que seguir explorando, non? Por iso digo de que eso, que nun futuro, penso que calquera do grupo vai querer continuar, non, para seguir chegando a eses derroteiros. claro, porque unha das cousas que tedes todos os grupos que comezan, proxectos solistas, proxectos de 2 personas, de 3, de 4, de 7, de 20, da igual, é que cando comezas, a mitad das cousas que hai que facer, como negociar cachés, como registrar cancións, como gravar, como falar con festis, como xestionar unha gira, todas estas cousas que tedes que facer, claro, ao principio un non é consciente nin sabe realmente todo o que hai e todo o que queda por aprender nese sentido, non como dicías. Si, o sea, é unha locura. A ignorancia que ten a xente normalmente, falo por nós, vaya, porque éramos totalmente ignorantes e pouco a pouco fomos adquirindo dun xeito ou doutro así competencias en todo, en booking, en como producir os temas, en non sei, como sonar mellor nos escenarios, todo. Sí, porque esa é unha das cousas que non che ensinan nin nas escolas de música, nin ti coa tua formación como músico. Claro, ti és músico, pero hoxe en día, bueno, tamén hai que ter en conta que a música tamén engloba unha idea de un proxecto de negocio, unha idea de negocio, ou aínda que sexa unhas relacións, non, tamén económicas, que moitas veces non se coñecen, non chegas a elas. Nós sí que a verdade que moito por autoaprendizaxe, sí que a verdade que nós os primeiros anos estábamos nos autoproducindo, autovendendo, non quero que sone mal, pero facendo booking tamén e todo iso. E sí que a verdade que poidemos chegar por cousas da vida e por proxectos onde poidemos ir meténdonos pois a ter contacto con tamén profesionais que nos axudaron e nos ensinaron moitísimo ao respecto. E hoxe en día pois dase a casualidade e tamén a sorte de que, bueno, temos aí un equipo xa pois de management e de tamén un pouco de que axuda co booking e, bueno, todo en xeral, non? Para poder apoiarnos e que nós, pois eso, non só teñamos que pensar neso, senón tamén, pois, estar un poquinho máis liberados para a produción artística, non? Que eu creo que é o importante. Claro, porque ao final, claro, isto a xente non é consciente, non? Pero todos os grupos que ando competencia, incluso agora, por moito que tedes o equipo, seguides tendo que estar moi presentes en moitas cousas, porque ao final é o que toca, a xente non é consciente de todo o que estamos a falar, non? De todo isto que conleva ter que falar cos festis, ter que preparar cousas, e o que quita eso a hora de preparar temas, a hora de compoñer, a hora de poder ensayar, porque claro, se tens que estar pensando, mandando mensaxes a 50.000 festes, a 50.000 salas, a 50.000 sitios onde poder tocar, onde poder facer cousas, é tempo no que non estades compoñendo, nin grabando, nin ensayando, cando realmente o músico debería poder solo estar neso, e é unha putada, sobre todo que a xente non entenda, non, todo o que tedes que facer, todo o que hai aí. Sí, home, a verdade é que non sabería de poñerlle un porcentaxe a todas as horas que votamos que non son facendo música ou ensayando música. Eu diría que ao mellor a mitad do tempo váiseche. Entre gravar videoclips, o tema das redes que xestionamos nós, xestionas xente do grupo que sabe máis, eu en concreto non. É un montón de cousas que se vai o tempo, ai Dios. O sea, é un curro que parece que non é nada,
Dices, mira, tocan aí 4 cancións, pero, son moitas horas, Este ano co tema da grabación e do novo álbum e tal, e, non sei cuántas horas botaríamos, pero semanalmente, ao mellor unha media de 15 horas, 20, Ujú. poderíase decir que sí, Como Quer un decir, é como unha media traballo. xornada Sí, sí, aí como está. calquera, Mm. Sí, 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 porque, a ver, que isto tamén reflexa outra cousa, a xente, claro, ve o momento, cando estamos de xira, ve o momento de concerto, aí esa hora e pico que estás tocando, etcétera, pero claro, evidentemente hai detrás, pois, non só un traballo, como decía Kataki, de ensaios, ou creación artística, senón que tamén detrás todo un traballo de eso, de todo que engloba de todo que engloba isto, non? Pero sí, sí, sí. Que, bueno, despois dicía Kataki que hai xente que sabe máis de redes e dedicas ás redes, eso creo que é un dos nosos, somos 7, moita xente di, sou de 7, mi má, eso non vai adiante, tal. Bueno, nós sabemos sacar as nosas cousas boas, como falábamos antes, fora de cámara, aparte de darlle a música e tocar, etcétera, pois tamén temos pois outras profesións, non? E pois explotámolas, non? Pois eu se sei de algo xa profesionalmente, pois aproveito para contribuir ao grupo, e creo que esa é outra das moitas que temos, pero unha das nosas sinais de identidade. É que o de ser sete pode ser problemático, non? O que diste, pode pensar de, joder, ser sete, xestionar sete personas, sete egos, sete formas de ver a música, sete formas a mellor de querer plantexar o proxecto. Pode ser malo, pero ao mesmo tempo tamén ten esa parte positiva de que cada un tira dunha maneira de X cousas, un supoño que se encargará máis eso de redes, un se encargará máis de pensar festivais, outro se encargará mellor de parte de produción ou de pensar como producir ou como compoñer ou como facer e ao final vos compenetrades entre vos aínda que supoño que eso que ten que haber as súas cousiñas, non? Tamén, pero é bonito, non? Tamén que incluso que haxa non sei se definirlo como roces, pero sí que teña distintos pareceres para chegar a ter un punto en común que sexa máis rico, non? A un destino que digades, joder, pois sumamos todos. Sí, sí, o sea, como en todas as familias, sempre hai, pois, ao mellor algunha discrepancia ou, é dicir, debate, porque aí está o bo, non? A chicha e ademais o que fai que as cousas vayan para adiante, non? Pero, bueno, en contra do que poida parecer, sí que é verdade que sempre chegamos a bo porto. Ao final sempre, como se di moitas veces, ao mellor non todos os 7 están ao 100% ao final con todo o que se decide, non? Pero bueno, con que se estea máis dun 50%, 60%, é dicir, chegar a un consenso entre 7 persoas, eu penso que para nós é xa todo un logro, creo, vaya. Sí, é todo bastante democrático e penso que os 7 sabemos traballar en equipo, que é esencial, porque senón isto non iba. Ademais que ten moitas cousas boas, penso. Xa o tema de facer a música, cando facemos calquera tema, antes de que o escoiten naide, xa pasou 7 filtros. Claro. Porque cuántas cancións caen polo camiño? Moitas. Sí, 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 sí. Porque se non paran nun, paran noutro. Sí, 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 que bueno, esa é outra dos nosos fortes, non? Unha persoa mellor pode ter unha idea ou dúas persoas poden ter unha idea, pero iso despois pasámola polo tamiz de Nijures é que 7 cabezas pensantes, 7, 14 orellas, non, 14 ollos, o sea, eso é maravilla, maravilla, é que hai moitas vantaxes, hai inconvenientes, claro que sí, pero temos que dicir tamén as vantaxes que son Bueno, moitas, son moitas. e esa é unha vantaxe moi boa, non? Porque aquí cando pregunto casi a mesma pregunta, non? Valga a redundancia, a solistas ou a dúos ou así, claro. Din que un dos problemas que teñen moitas veces é a hora do que dicías agora, non? Facer cancións, compós, gravas aí unha maqueta, te algo tal, claro, o escoitas ti, ainda que yo mandes a algún colega, a algunha xente, claro, é xente que non ten a idea que tes ti de como queres plantexar o teu proxecto. Entón, te poden axudar, te poden dar ideas, pero claro, igual non van polo que ti queres. No voso caso, tedes xa un pouco esa idea común e o feito de, vale, esta canción, eu aquí metería máis isto, eu aquí deixaría, non cantaría, deixaría a parte instrumental, eu aquí tal, joder, ten que axudar eso a que a cousa, polo menos, salga que digades todos. Estamos contentos con este tema, despois a ver o que di o público, pero quedamos guai co resultado.
É Claro, que claro. estámoslo vendo nos últimos tempos, pero xa desde os comezos é que pasamos moito tempo xuntos. E ademais dase a considerar que moitos pois, temos gustos parecidos musicais ou en maneiras de ver a música. Entonces, aínda que unha persoa trae unha idea e outra despois diga eu aquí preferiría meter tal, é que ao mellor esa idea xa foi concebida para iso, non? Para esperando, sabes, por exemplo, eu que sei, pois, fulanito xa sei que vai tirar por aquí, pois mira, xa fago algo así para tal. Eu creo que eso é un pouco así, verdad, Kataki? Eu creo que é Sí, sí. un E despois o bonito que é dentro da putada que ter que viaxar, ter que dedicar horas a ir dunha punta de Galicia a outra, de ter que ir un venres a un sitio, un sábado a outro, e de xuntos, bueno, supoño que igual en varios coches, non? Por sendo sete, nun coche máis complicado con todo o instrumento que levades, pero claro, compartides as previas, os post, xuntos e tamén máis alá dos cartos e de tocar en X sitios é a experiencia de estar os amigos, de estar todos xuntos vivindo unha cousa tan bonita como é facer música e ver como a xente disfrutamos con ela. Efectivamente, o sea, somos un grupo de amigos, que non todos os grupos o poden decir. Tá, Aunque moitos Uf, titular. No, no, Corta o pega. No, pero sí, sí. é que é así, sobre todo canto máis tempo se leva, eu sempre o digo. Eu grupos que levan 20 anos e demais, de aquí de Galicia ou de fora de Galicia, de España, de calquera lado do mundo, non? Joder, moitos seguramente, estou seguro que moitos dos que están no top mundial e van a todos os putos festivais lévanse un pouco regular, o sea, moitos, algún que outro seguro que se van, pero que xa están no punto de, bueno, gañamos cartos, pois vamos, tocamos e nos vamos. E no voso punto no que estades, que sí que é certo que estiveches en moitos sitios, este ano seguramente oxalá estedes en moitos máis e co tempo ya seguirás tendo unha progresión moi alta, que, joder, co difícil que é tocar e facer música, pois leválo entre amigos é unha ventaxa, por lo menos dicir, oye, o que falábamos antes, non? A ver onde está a parede que cal chocar, cando rematará isto, como rematará, pero que a experiencia sexa vivila para que digades dentro dos anos, joder, lembraste de cando facíamos isto, estábamos ali, este festival o que fomos, eso está guai. Sí, moito, moito. Ademais, xa non solo no tema musical, moitas veces vamos por aí, xa que aproveitamos que estamos ali, pois igual nos quedamos outro día ou vamos ver algo, Sí, sí, sí. Ai, Bueno, é dicito, somos moi vamos comer a algún sitio ou... sí, sí, é que somos moi aficionados, joa, dicía moitas veces, ainda un día saliu que somos de comer e de facer música, non? E incluso de comer cobalibres, non? Bueno, sí, os Mas mans que? non te acordas un día que dixera, en vez de dicir tomar cobalibres, dixera eu comer cobalibres, non? Pero non, o sea, o da festa, sabes? Tanto festa como comilonas, como tocar, encántanos. E ademais tamén somos moi de plans de pozas. Aquí o que está aquí con nós é o maior fan de todos. É dicir, se vamos, por exemplo, en verán e hai praia cerca, aproveitamos, vamos mollar o cu, porque esa é outra cousa, entre proba de son a mellor e a actuación, temos tempos mortos ou tal, entón, pois xa hai unha poza cerca, unha praia, un río, tal, jová, eso falo tamén porque temos confianza entre todos, amizade, eso, máis ou menos todos, que sempre hai preferencias, non? Pero aramos todos no mismo, non? Vamos ao río, pois veña, vamos ao río, vamos comer aquí tal, pois vamos comer aquí tal, vamos a simplemente estar aquí debaixo dun carballo, pois veña, vamos a estar debaixo dun carballo, non? O sea, hai consenso casi sempre, malia ser sete, sempre, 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 sempre. Algún así anécdota das máis divertidas que vivirades así o último ano, algún festival que digades, joder, isto é tan surrealista que se o contamos pouca xente o vai a creer. Puf, a mí non se me ocorre ahora mismo nada, vou pensar un cacho. Igual dentro dun cacho na entrevista digo, a ver, Bueno, a hai que ver, dicir, sí que a verdade é que, bueno, agora porque foi unha das últimas, pero o concerto do Breasón, que desde aquí mandamos un saúdo á organización porque foi maravilla de festi, pois dicir que para nós foi un gran descubrimento e iso, acabámoslo pasando xenial, fixemos ali unha post-party, como suele dicir, non? Despois dos concertos ali con todo o cartelazo que nos acompañaba, e
bueno, non nos vamos meter en detalles, pero sí que é verdade que se moita xente lle contamos o ben que o pasamos ali e detalles que pasaron, a verdade que non o creía, non? Desde micros que ando así en bebidas, entrevistas así vespertinas, bueno, moi bo rollo, pois sí. Sí, sí, destas vespertinas No, así, non, yo día siguiente, como xa estamos en Mondoñedo, aproveitamos para ir a Rinlo comer arroz con bogavante, como vos que bueno, patroi. Bien. aí sí, sí, aí foi maravilloso, tiñamos unha resaca do 15, que ademais, bueno, desde aquí mandamos un saludo tamén aos encargados do albergue no que dormimos, porque, bueno, os pobres chegaron a día 12:30, mira, desculpade que xa tedes que desaloxar, non sei que, non sei, pero onde estamos, non? Non sabíamos nin onde estábamos, non? Xa lle digo a todos, non? Foi unha festaza, disfrutamos un montón, pero iso, aínda así despertamos de resaquísima e metimos entre peito e espalda un Home, arroz con un bogavante aí. digo vos unha cousa, eu creo que a solución para calquer tipo de resaca que este aparecendo que xa este, hai dúas solucións. Unha, pues, volver a beber unha cerveza ou algo, que sempre igualar pH é boa cousa, e outra comer. E se ademais comes un arroz con bogavante, o sea, vamos a ver, xa está, é o plan perfecto. Joder. Maravilla, sí, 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 sí. Despois hasta se daba a casualidade de que era o meu cumple e, bueno, celebrei aí uns pseudo 30, que realmente aínda eran 29, pero bueno. Bueno, regalaron unha navalla setera, fomos un paseíño por aí tal, e xa aproveitei pa mirar algo por ali e tal, bueno. Anécdotas destas. É así o máis loco que se nos ocorre ahora, verdad, Kataki? Sí, Eh, é mellor non decir cousas moi concretas. Sí, claro, porque claro. o que se di sempre, non? O que pasa nos backstage ou nos postconcertos, ali queda, xa está, é o que hai. Pero iso, que o pasamos moi ben, sempre salen así, sobre todo se son actuacións ao mellor un pouco lonxe que temos que quedar e tal, esas son das que sempre saen anécdotas e que casi sempre son eso, pois festa rachada e comilonas e desfrutar do entorno, non aproveitar tamén non só facer visita para tocar, senón para tamén coñecer a zona, que eu teño que dicir que coñecín un montón de sitios de Galicia grazas a ir dun lado para outro. É que, Si, ó. joder, coñeces sitios, coñeces xente, coñeces organizacións como a Obrea Son que non puiden ir, que de feito tiña casa onde quedarme e non puiden ir ao final e quedeime cas ganas porque a verdade que era un cartel guapo. Coñeces organizacións como a esa e outras tantas que molan, sobre todo de asociacións así que se ve que aman a música e aman a cultura, coñeces outros artistas, coñeces público. Joder, esas cousas non, que non son cartos, que non vos fan ricos, pero que dices, oye, por lo menos xa isto compensa todo o esforzo que estamos facendo. Sí, sí. Sí, Mira, joder, dicíamos que ven nova música polo camiño. Agora vos preguntarei alguna cousa máis do ano pasado, de algún sitio así onde tocache e demais. Que de feito está pensando eu que creo que solo vos vin, está pensando eu agora. Eu solo vos vin actuar 2 veces, me parece. No Fis de Vilalba, que foi aí esa putadiña do tempo ter que actuar ali un pouco improvisado naquel escenario, e na gala de Son Emerxente, me parece que creo que son os únicos sitios nos que os vin actuar. Coincidín con vos en algún sitio máis así, algún suelto, pero de vos actuar creo que solo foi esas 2 veces. Que putada, porque anda que estiveches en sitios, o sea, sí. Iso este Sí. ano non sei cuántos tuvemos, Adrián, eran 40 Eh, en total. sí, o sea, sobre uns 40, tivemos algunha datiña máis, pero non eran concertos enteiros, ao mellor eran, pois, o que sei, ir ao momento a unha presentación na tele ou pequenas intervencións ao mellor en galas ou tal, pero de concertos sobre uns 40. Estamos moi contentos porque, sí, sí, foi... xa o 2023 foron bo verán, verdad, Kataki? Pero, bueno, sí que é verdad que este ano tivemos un pouquiño máis de datas, entón, bueno, a ver, Bueno, moi... tamén gracias a que agora empezamos a traballar con Tremendo e, home, Mm, Manu mm, móvese. sí, sí. é que Sí, sí, quero... Manu sabe. Sí, sí, é o que falábamos antes, non? Que eso, que aínda que ahora que aos principios nos estábamos autoproducindo e tal, actualmente pois estamos traballando con Tremendo e tal, e bueno, tamén está axudando bastante a hora de booking e cousas así, e de consellos en xeral, artísticamente. Pero sí, estamos moi contentos porque tivemos un verán bastante cheo de concertos, de sitios aos que ir,
É iso, que bichos no FIB e tal, pero podíamos ter visto noutro Sí, sitio no que sé. era. Ainda así do FIB, a mí moloume moito, tivemos que actuar ali e tal, pero sentímonos ainda máis arroupados, ao mellor que se fora Había en un aberto, ambiente. porque sabes, si había un moi bo ambiente, coñecimos tamén, compartimos tamén cartel con xentiña que despois coincidimos con ela despois do concerto, e nos quedamos por ali, disfrutando un pouco do festi, que a repanoche, como se adoita dicir, non? E pois son emerxente, pois tamén os bichos como na casa, porque para nós son emerxente tamén foi moito de axuda para dar un pequeno salto, non? De calidade e de cualidades tamén. Entón, pois, que O máis importante de todo que gracias a Son Emerxente conocemos a Juan de Dios, aí está. que é a masa que nos aglutina de Ninjures. O mellor Sí, sí, sí. produtor da historia. É Sí, sí, que sí. justamente estades traballando ahora con él, que vos está producindo o disco. Joder, que moita xente igual lle dis Juan de Dios e non sabe, e estamos falando dunha persona, dunha institución. Eu creo que se pode dicir unha institución, e non me estou pasando de Sí, sí, elogio No, neso, da música aquí en Galicia. unha institución, eu diría tan grande como a Iglesia Católica, casi. Sí, no, sí, sí, sí. A ver, ademais, sí, sí, o sea, el traballou con la creme de la creme, xa ven de la creme de la creme, e ademais, sobre todo, pero xa non tanto iso, Ninjures. nós non só chegamos nós chegamos a Juan Dios por Son Emerxente, pero depois non é que continuáramos traballando con el non só por iso, ou 100% por iso, non que nós, cando coincidimos con Juan de Dios en Son Emerxente, vimos que coincidimos con un colega. Moitas veces hai esa imaxe do produtor musical como unha persona, sabes, que simplemente pues, te contrato ou estou te axudando nesto porque hai un intercambio económico ou porque hai esa relación non como de certa distancia, non? De que, os veño aquí de las altas esferas e vos ainda está... No, pois non vimos eso. Pensábamos que podía ser polos O preconceptos, currículum. sí, pero acabamos vendo a unha persona como a nós, é que hasta lle chamamos o oitavo pasaxeiro de Denijures, que eu non só lle chamaría, senón que para nós xo é, non é un de Denijures máis. De feito, eu xa aviso a xente, tede moito cuidado porque ao mellor ainda o vedes calquera día con nós aí nos escenarios, non? Do oitavo integrante. É unha maravilla de persoa, super guasón, como se adoita dicir, pero con moita inteligencia e moito saber facer na produción musical e en xeral, verdad? O sea, estivemos super cómodos. É que te acabas de dicir agora unha cousa moi clara, non? Que é o feito de vos podíades achegar con cartos, te podes achegar non a casi calquera produtor, pero se lle pagas, moitos produtores moi top van a traballar con vos, se teñen o tempo e tal, non? Poden traballar, porque por cartos final o seu traballo e tal. Pero non é tanto que sexa un produtor top, non é tanto que sexa un produtor que tivera traballado con X artistas que despois o petaron, se non ter esa conexión, non? Que digades agora, joder, é un octavo de Ninjures, é un máis do grupo. Está en sintonía con vos, supoño que tamén aportou a súa visión aos temas, hai o seu toque en cada un, hai cousiñas que seguro que el dixo, non? Do que vos tiñes plantexado, pero sentirse a gusto con el, de, oye, imos a gravar, e que non sexa o trámite de ir a un estudio e gravamos, non, senón que sexa unha experiencia máis a vivir como, joder, pois estamos aquí con unha persona que sabe o que queremos, que nos comprende e estamos na mesma onda. Sí, claro, efectivamente. Chegamos ali e xa nos poñemos un cacho de conversación, curramos un pouco, outro cacho de conversación, ademais que é unha máquina, en todo, en xeral. En como sacarlle sonido aos nosos instrumentos, ao mellor tiñamos dúdas con algunha estructura tal, e poñía ali, cambiaba e decía, mira ahora, tal, non sei que, e funcionaba increíble, bueno, o sea, unha máquina. Ademais, sí que é verdade que ao principio tiñamos medo de, é unha persoa que nós queríamos, ademais eu penso que é así, que nunca traballara con instrumentos tradicionais ou con un grupo que tiraba máis ao mellor cara ao tradicional ou cara ao folk puro e duro, non? No, algunha vez terá traballado, pero Mm, normalmente sí que non mm. tiraba deste pau. Entón, ver que se adaptou ás mil maravillas e ademais axudounos a nós tamén ao mellor cruzar certas barreiras de xeito sutil, non? Que ao mellor pensábamos que non podían casar moito co noso estilo e ver que ao final que sí, e que, sabes, que facendo todo pois cun pouco de concordancia, sabendo tamén o que estás a facer, non? Que el deso sabe moito, pois que as cousas acaban saindo.
Eu penso que, como dicía Katagi, el foi peza tamén chave en ese pequeno salto, non, que tamén dimos como formación. Un pequeno salto que ahora xa falando un pouco máis do que se ven musicalmente, que creo que se nota, falamos tamén un pouco fora de cámara, daba un pouco esta opinión de que se vos nota con todo o que estás a sacar, con estes pasos de, vale, ahora, ata agora foi, xente, somos de Nigures, facemos isto, estamos evolucionando, estamos facendo estas cousas de pouquiño a pouco, e agora é como, a cosa se pone seria. Ahora nos ponemos xa a tope, xa imos con todo, imos a demostrar, porque é unha cousa moi boa, non? Que tedes vos, que, joder, a vosa música é máis tradicional, en de que tedes eses toques, algún toque máis moderniño, tedes algunha cousa, algún que non, con outros sonidos, e vos achegades a xente moi nova nunha época na que o tradicional, a priori, non é algo que interese a xente nova, e sin embargo vos tedes tamén unha base de fans bastante novos e que, joder, eso mola tamén, non? Que vaya funcionando nese aspecto. Bueno, pouco a pouco eu penso que o que dices tú tamén de que decir, hai uns anos a xente nova sí que nunca escoitaba folk, nin... Pero, quero dicir, hoxe en día estás actualizando un pouco tamén o xénero adquirindo sonidos máis actuales e pouco a pouco a xente nova gusta e ademais que xa temos falado moitas veces, Adrián, o tema de como hoxe en día esta globalización nos a xente nova está intentando como volver a buscar as súas raíces un pouco e por iso tamén acude a este tipo de músicas porque síntense identificados ao mellor con elas máis. Digo, refiero ao público galego, obviamente. Sí, sí, no, a ver, é que a ver, a música folk non está facendo nada distinto do que non se fixa todo agora, é dicir, a música folk ou a música incluso tradicional, tradicional pura e dura galega sempre se foi adaptando aos novos contextos, pero sí que ao mellor non tivo sempre a mesma relevancia, non? Dicía por aí un que eu me sei que falaba de que a música galega pois está petando na porta, segue petando, e ora hai que ver se non la van a abrir, non, a internacionalización, ao recoñecemento global, ou se de tanto petar a vamos ter que tirar abaixo, é dicir, de todas vamos chegar ou estamos pouquiño a pouco conseguindo abrila, pero é un pouco polo que di Kataki, non? É dicir, a diferencia que hai agora con o mellor o que facía xa Mercedes Peón, que xa era rompedor e actualizado, ou Berrogueto, ou que, bueno, Berrogueto xa tirou bastante a porta. A diferencia é que agora é iso, non? Estamos, xa parece que está todo inventado, parece que somos todos uniformes, non? Todos escoitamos house, trap, reggaetón, etc. Ostras, mira isto que se facía na miña aldea hai 50 anos, que ao mellor pode adaptar ese trap ou ese reggaetón ou o que sexa, non? As orixes, sí. Non quero parafrasear ni dicir outra vez o mesmo, pero penso que é un pouquiño iso, non? Que a xente cada vez, a xente nova cada vez sí que ten que mirar, pero ten que buscar de onde ven, porque xa está moi adiante, xa é como cambia todo así. Entón temos que volver outra vez ao ritmo anterior, de cando os nosos maiores. Eu incluso nin falaría dos motivos polos que son, simplemente punto. O sea, eu tampouco son sociólogo tampouco son sociólogo nin musicólogo para analizar ese tipo de comportamentos da xente, pero eso, por un motivo ou polo outro, a xente últimamente está entrando un pouco máis o tema do tradi. A nivel, xa non falo galego, sino diría estatal ou incluso é unha corriente a nivel europeo, podería dicir. Sí, mundial incluso. porque a nivel Cataluña, a nivel Euskadi, está ZA con outra xente que tamén está facendo cousas máis igual con máis fusión, non? Pero sí que está vendo eso. E vou dicir unha a ver como sona isto, non? Pero incluso con Bad Bunny isto está xa aí a un tal, non? Pero o último disco está levando moitos sonidos de Puerto Rico, moitos ritmos que fora dali, sobre todo, non se coñecían ou non sabíamos de existencia, e o está adaptando un pouco máis a outros ritmos máis actuais, e mola que pase eso e que a xente o que iramos, escoitamos e digamos, hostia, que guapo. Máis que outros ritmos e outras sonoridades, Sí. máis achegadas á produción da música do reggaetón actual ou non sei, Bad Bunny. Sí, ou músicas que xa coñecían ao mellor os nosos pais, que teña pais pois xa máis maiores, ou ao mellor a vos que eran super tendencia no século pasado e que pois el ora volviu traer dándolle unha volta, non? Que, bueno, tamén o fixo o madrileño no seu momento tamén, e Rosalía, etc. Non? Traer cousas que triunfaban
no século pasado e trelas agora aos nosos días, non? Quen pensaría que o flamenco de repente fora con motos, cascos de motos, camioneros, non sei que, esa sabes, todo ese imaginario, non? Pois o mesmo está pasando ahora ca música galega. Quen pensaría que estivera enchendo o Coliseo da Coruña, Tal non? Por cual. exemplo, por facer E, ahora unha homenaxe, non, ás tanxugueiras, etc. Non? Pois, iso. e no que respecta a vos, traedes agora, falamos de Bad Bunny, non? Pero vos traedes, trouxedes o 17 o último baile, traedes agora este vendres 7, en fin, que máis dese último adianto do segundo disco que queres a publicar, que se vai titular Feira. Que nos podes contar deste novo single, non? Porque como dicía, se vos nota estas últimas cancións como máis en serio, con un sonido máis maduro, con incluso con letras ou forma de plantexar as cousas como que se nota xa o traballo, non? Que a experiencia que falábamos, que nos imos encontrar tanto neste novo sinxelo como no que vai a vir co disco novo. A Bueno, ver, pois, di sí, tú. bueno. Sí, no, a ver, o último baile, perdón, o último baile, en fin, que máis dá, pois, tirando un poquinho do que xa falamos, para min eu resumiría nunha palabra, é amizade, non? É unha canción moi así de que se nos amosa pois como todos en amizade cantando, hai referencias á estrada, pois en homenaxe a todos eses camiños que fixemos en coches, porque temos que dicilo en coches, non? Xuntos, pasando tempo xuntos, cantando tamén esas viaxes, non son as actuacións. Entón, pois, bueno, é un poquinho iso. E, pois, tamén, pois, a marca de Nijures, mirar as tradicións de outros lugares, en este caso, pois, un poquinho esa cultura tuareg, aos desert blues que lle chaman, non? Desas culturas da África do Magreb. Bueno, este é máis África, África, Sí, diría. sí, sí, Non é moi tanto tribal. norte de África, sino máis, diría África, centro-sur. Sí, pero bueno, ten esas influencias tamén que xa comentara algunha vez Tomé, non? Desa cultura tuarega, dos desert blues e todo iso. Pero iso, en principal, amizade. Calquera persona que escoite eso podría estarnos vendo a nós pois, eso, nun coche cantando calquera cousa e pasando xeñal. É un pouco que queremos transmitir con iso. É un pouco, en fin, que máis dá, que máis dá todos se estamos todos xuntos, non? Que se estamos aquí, estamos cos colegas, que máis dá? Acábalo de pillar completamente. É un pouquiño iso, non? De feito, pretende ser xa é o cuarto single como iso, como un broche, non? A esas pequenas migallas que fomos botando antes do que vai ser o álbum, non? Un pouco ese broche, non? De, bueno, xa vos presentamos estes tres temas e ora este cuarto, non? De, mirade, isto xa é o que somos nós, esa amizade, e ora vai vos vir un disco que ainda quedan máis cousas, verdad, Cata? Que ainda quedan máis balas aí, Que sorpresa, non? Bueno, non sei, para min son todas balas, así que a ver como quer dicir, escoller os singles foi moi complicado. Non dábamos. Claro, que Quedaron. eso, É dicir, os temas que quedan poderían ser singles. wow. Sí, sí, sí. A ver, E outros que quedaron fora mesmo do disco, non? Que, bueno, pronto tamén nos poremos con eles o sea, a cabeza non para, isto sigue. Pero sí, sí, a verdade é que tivemos a sorte de que casi todos son, ou por dicilo todos, todos son pa. pero que guai ter esa sensación, non? Ter ese orgullo de dicir, oye, calquera canción podría ser single, que tivemos que sacar estos porque teñen que ser estes, porque teñen que ser algúns, pero ter ese convencemento de, oye, podría ser single, de estamos convencísimos de que temos un traballazo, non? Ter esa sensación máis alá do que poida pasar agora, non? Pero dicir, oye, nós estamos contentos co traballo, estamos contentos co feito, e o resto non quede igual, non? Pero dicir, oye, o noso traballo está, xa está. Ahora sodes vos os que tens que juzgar e os que tens que valorar, non? Efectivamente. E ora a cousa está no público. Se lle gusta ou non, é cousa deles. Non estamos contentos. É que ademais está claro, non? Porque o público, unha fórmula exacta non existe. Tampouco, é dicir, o importante é estar vos contentos e despois, lóxicamente, que lle gusta a xente, non? Que poida ser un éxito, que poida gustar, pero non facer música pensando en o que nos pode gustar os que estamos escoitando cuns cascos ou os que vamos a un concerto.
Non, a ver, nos temos todo un pouco na cabeza. A Home, nosa sí idea é que... facer música, é música que lle guste a xente, pero sobre todo intentamos que nos guste a nós, que sea a certo punto un pouco auténtica, rollo que non sone a outro grupo ou a outra persona. Penso que é fácil conseguilo pola tipoloxía que temos do grupo e temos, o sea, non diría que un sonido, pero non sei. Penso que Si hai unha identidade, si algo, un... algo. Si, que se vos Sí, sí, escoite sí, e saber que é de Ninjures. Que non hai dudas. Non sei se eso é a apreciación, pero intentamos que sea un pouco así tamén. Sí, sí. E agora, porque claro, este sinxelo, ven o disco, hai o día 25, ven un concepto de presentación do cual imos a falar tamén moi rapidamente para contar cousiñas dese concepto de presentación nunha sala como é a Capitol que, joder, estamos falando aí dun sitio moi guapo para presentar un traballo, pero é que antes eu vos quero preguntar por como estades, por como tedes eses nervios, esas ganas dunha experiencia como aquí des a vivir no Emigrasón, de levar a vosa música a Bruxelas, porque claro, antes ao principio decía, non, pensábades se ibades a chegar a isto, pensabades tal, joder, entre esas cousas está ir a Bruxelas a un festival como Emigrasón, que eu fun a primeira edición cando aquelo era nada, que era unha sala pequenísima, aquelo non era ninguna cuarta parte ou sexta parte incluso do que veise este ano. Como foi para vos recibir a chamada do Emigrasón, saber que iba a decir ali o que podía decir ali, e como estás agora ante o que se vai a vivir? Porque, joder, recordad a xente que de Ninjures, Fillas de Casandra, Tanxugueiras e o concerto de Terbutarina, que vai a ser o concerto de despedida, que, joder, hostia, cuidado esto, Histórico, Ya, histórico. locurante. Sí, é que nós Locurante. creo que aínda seguimos un poquiño nunha nube porque temos que mirar un poquiño para o cartel que hai. Vendo o cartel, estamos con pesos pesados da música, nós aí, bueno, estamos un pouco como ese aínda emerxentes, bueno, casi como se fóramos nós tamén público. Eu de xeito persoal vouno vivir un pouco así, como, jová, teño a oportunidade de tocar aquí, que con este cartelazo e con este momento histórico, por exemplo, con Terbutalina, non? Con esa despedida, pero prácticamente vou tocar, vou estar abaixo en plan como, joder, vivindo. De feito, eu coñecía xa o festival, bueno, calquera do grupo, pero eu xa tiña pensado ir en algún momento porque, Mario, que diste que empezarían, sabes, de moi sinxelo todo, jová, levar, o sea, volver a recuperar o espírito da comunidade galega do exterior e volver a facer programar cultura galega na capital de Europa, pois para min parece un escenario tremendo, tremendo. Sí, sí, ademais vai ser a primeira vez que vamos coller un avión para ir a un sitio a tocar. Como Denis Jores, como Denis Jores. Bueno, igual algún era a primeira vez que collía personalmente, que tamén No, pode ser, Ah, bueno, como sí, grupo, sí. eu non estou falando como persona propia, obviamente. Xa. Digo que estamos a ver hasta un pouco nerviosos porque coa pila de cacharrada que levamos temos medo de que se nos vai quedar algo aquí ou tal. Digo, porque temos que levar unha pila de cousas no avión, Sí, sí. é a única cousa que nos dá algo de pereza, pero vai ser increíble. Bien. Ademais, nunca tocamos fora de Galicia, nunca. De Bueno, Galicia no, de España. sí, do Estado español no, nunca saímos. Porque en Portugal estamos a punto de tocar, pero aínda non. No, no, E o xa sea vamos que, a Bélxica, sabes? De claro, repente. o primeiro concerto europeo é xa ali naquele contexto, ademais este ano que é na Madeleine, que é unha sala moito máis tocha, 1200 personas, cuidado. creo que imos un pouco que estamos super ilusionados, pero ainda non sabemos moi ben onde nos estamos metendo, o Mira, sea, digos unha cousa, eu lógicamente falo da primeira edición que non ten nada que ver en canto ao volumen, en canto a calidade incluso, porque a pesar da primeira edición xa teñen dito que Alan Este ano volves. Como? Este ano ves? No. Este ano No. tócame estar no outro lado. Hai outra xente que vai, teñen que ir tamén rotando, igual que rotan nas bandas, tamén teñen que ir rotando na xente que vamos. Eu sabe cara que eu a mí se me din, ves? Eu paro todo e amaño para ir porque
que aquelo non é solo tocar. O sea, de feito, o de tocar, digo unha cousa, creo que todos os grupos que tocaron nestas dos edicións coinciden neso. O de tocar é de menos porque a xente está tan a tope que dá igual como fagades. O sea, vos lo digo así de claro. Dá igual que sexa o vosso peor bolo, que a xente vai a estar a tope porque vai a estar vendo de Ninjures, vai a estar vendo música galega en Bruxelas. Pero quides a vivir dende que chegades. Todos os sitios onde vos van a levar, a noite dali, a previa, non sei que, todo, é unha cousa que é unha experiencia ultra maravillosa. O sea, para min foi das miñas experiencias máis top que vivín a todo agora, gracias a facer este contido, O sea, moi brutal. Sí, no, Joder, sí, xa non queda nada, Quedan Sí. literalmente para marchar menos dun mes. 30 días, menos. Sí, menos. Sí, o 25. o 20 xa estamos collendo o avión palo, pero sí, xa nos dixeron, todos dicindo, guau, bestial, non sei, tanto xente que foi como público como artistas que estamos deseando, moi ilusionados, iso sí, e aínda flipando, e creo que aínda cando esteamos ali vamos seguir flipando, E que non pero volvades, vais a estar tamén flipando do que... pero é que a putada é que ao mellor é que eu estou vendo xa que vamos querer ir todos os santos anos xa a tocar, porque eu creo que tocar tamén vai estar moi A ver, guai. digo Moi unha guai. cousa. De Rapans tocaron 2 anos. Fías de Casandre o segundo ano que van a tocar. Por lógica, algún deste ano ten que tocar 2 veces. Tributolina non vai a ser, por lo menos nun tempo temprano. Só que están xugueras e vos. Pelexa para ver que toca o ano que ven outra vez. Ou os dous outra vez. Ou os dous outra vez, Pois a ver se- xa estaría. A ver se nos toca repetir logo. Sí, ojalá. Sí. E Ainda a non veces, fomos, xa. ides a tocar 3 días antes da saída do disco con todas as emocións, o sea, para vos febreiro, cago na puta, vaya mesecito. Sí, estamos levamos uns meses, aínda o que nos queda de sí, moitas emocións, moitos nervios, moitas, bueno, hai xestións, sí. Levamos meses de traballo. Mm. De beneficio pouco, porque Sí. agora para facer o disco todos son gastos, non entra nada. El balance aí Vai, de Pero bueno, hai que pode entrar co concerto presentación na Capitol que xa están as entradas dentro do xoves 30 a venta, como dicía, joder, ides a presentalo por todo alto. Imagino que igual en Bruselas xa tocades algunha canción igual en exclusiva, igual hai algunha cousiña aí para xente que vai ali. Oye, que a xente compre as entradas e vai a Bruselas para saber se hai algunha exclusiva ou algunha cousiña, pero xa na Capitol, presentación por todo alto do disco, Sí. O primeiro foi na Malatesta, non, Cataki. O primeiro foi na Malatesta e agora Capitol, o sea, seguimos aí con Santiago de Compostela aí sempre abrazándonos e sempre pois confiando, non, nos inicios, e desta vez isto como dixeches ti antes, non, o de era para conocernos, era como estamos xa aquí, pois tamén en Compostela, non? Como non iba a ser de outro xeito. Sí, home. 13 de marzo, que non dixen, creo que non dixen a data, 13 de marzo o concerto, se non me equivoco. Joder. Moitas ganas tamén deso, non? Sí, o sea, Sí, vai haber, ademais vai haber moitas sorpresas de moi diversas índoles, así que non vos olvidedes de comprar nada. Vai estar chulísimo, Esta xente mítica rezagada que ainda non pillara as entradas, que este rollo de, non sei, tal, pilladía porque vos ides a arrepentir. Non nos decimos por marketing, decímoslo por realidade. O sea, vai ser unha festaza, unha feiraza aí a tope. É baratiña, ademais, estirádevos un pouco. 15 euros, non? Se non me equivoco. Sí. Más gastos de xestión. Más gastos de xestión, pero bueno, que é iso? Pois un cubata menos. Da igual, non pasa nada. Son 15 euros para ver a Ninjures, que sabemos o que facedes, nunha sala como a Capitol, que non estamos falando, que non se enfade ninguna sala pequena, non, pero non estamos falando dunha sala cun equipo de sonido así un pouco reguleiro, de tal, non, estamos falando posiblemente a mellor sala ou unha das mellores salas que hai en Galicia, porque despois hai, si está Pelícano, están outros sitios por tal, non, o Coliseum, pero a un nivel así e tal, é do mellor que hai en Galicia, que son aquelo de puta madre, joder,
sinceramente 15 euros non me parece para nada un precio como para dicir, a ver, xente, se ides aquí ao puerto na Coruña, a Pelícano, o Dux ou que a Muro, que a estes sitios, xa costa eso unha copa. Pois mira, quitas unha copa deses sitios é unha entrada para disfrutar. Sí, sí, bueno, ademais Eso, hombre. que eu penso que hoxe en día a xente sí que aposta máis por facer gasto en cultura, etc. Entón que o tomen así, ainda que tamén vai haber carallada, jova, tamén é cultura, non? Pois eso, non só a arte, etc., senón tamén a música. Entón, pois iso, que veñan porque vai haber bastante jaleo e creo que vai molar moito. Nós tamén estamos moi tanto ou incluso máis con migración, con iso xa o dicimos todo, do a tope que imos, creo que vai pagar a pena porque iso non está de Nijores, que xa saben o que facemos, pero vai haber máis xente aí arroupándonos, acompañándonos bueno, con mellor a cousa lárgase máis co concerto, mellor hai algún post-concerto ou algo así, deixámolo aí, verdad, Kataki? Sí, non digas máis que non se pode Non, desvelar a sorpresa. non digas máis, pero xa dis cousas, xa dixeches cousas como para que teñamos cousa de, oye, vamos a entrar xa, xente, o sea, vou poñer na descripción do vídeo o enlace para comprar as entradas por se hai alguén que teña que sexa vago, pois xa na descripción xa vai estar aí tanto as vosas redes, as vosas plataformas digitais para escutar a música como para comprar as entradas. Eu a miña no momento no que estamos a gravar isto non a teño, pero vou a ter xa, xa vou a estar ali porque non me vou perder, aparte para min vai ser unha semana moi tocha de concertos de presentacións de discos justamente esa semana e eu non me vou perder, así que estaremos ali para ver cal son esas sorpresas e que nos imos a encontrar e xa por poñer o peche, xa por non roubarvos moito máis tempo porque estades, como falábamos, non, tamén fora de cámara, tendo que ultimar cousas do lanzamento, das viaxes, do concerto de máis, e tedes as vosas vidas, e tampouco vos vou a quitar eu aquí entre que xen 5 horas, porque podría estar con vos 5 horas claramente, pero para poñer o peche vou vos a facer o cuestionario propio da canle, vale? Eu isto, como sempre digo, é como o cuestionario que fai Broncano, o que pasa é que eu non vos vou a preguntar por cartos, porque falabades agora, non? Que estás sacando un disco para os artistas como a vos. Estamos pelados. Claro, é que canto cartos tedes? No, estamos en menos 10.000 ou menos non sei canto. Claro, non vos vou preguntar eso e despois preguntarvos relacións sexuales, vale, neste caso están só os dous, non? Pero aparte, se viñeredes todos a esta charla, non vos preguntaría por dúas cousas. Unha, porque ao final é a vosa vida, e outra, e a máis importante, non porque sexa a vosa vida, senón porque igual as vosas respuestas me fan a fundirme a min na merda, sabes? Entón, eu sou envidioso, entón non quero que me digades tanta, eu digo, non, prefiro que non. Entón, eu non pregunto eso, eu pregunto outras cousas que son preguntas cun trasfondo para saber se sodes psicópatas ou non, vale? Estas son preguntas con estudios. Eu contratei estudios a Universidade de Corme, a Universidade de Carballo, a de Carballo tamén fixeron un estudio guapísimo, a Universidade de Vimianzo, flipades, o sea, universidades das top que hai aquí en Galicia. Entón, os resultados van por aí. Vale, primeira pregunta. Poñémonos dentro dunhas horas de que estamos grabando isto, pola noite, tedes que cenar. Na vosa casa, única e exclusivamente tedes cereales con leite. Entón, podes cenar cereales con leite ou ir camiñando media hora baixo unha chuvia torrencial como a que temos xustamente estes días en Galicia, ata un sitio onde vos van preparar a vosa comida favorita, pero eso sí, nun sitio de dudosa higiene, de dudosa calidade, e para comer tes que volver baixo a chuvia outra vez para a vosa casa. Que preferides? Quanto tempo era? Media hora baixo a chuvia. Ir e media hora volver. Eu como os cereales máis a gusto que un pepe, chaval. É que eu poñendo nunha balanza, tanto me ten a comida favorita como os cereales con leite, o sea, maravilla, entran pola noite, se está chovendo, pois ainda con máis ganas, estás aí como na casiña vendo chover. Maravilla. E despois tú non puxeche os cereales con leite, poden ser un manjar. Quer decir, a ver que cereales e a ver que leite. Aí deixaría xa un pouco se deixa un pouco a elección. Aí os cereales un pouco o que queirades vos. Aí xa os vosos favoritos.
Aí serían os vos favoritos. Home, pues logo non hai nada que falar. Eu pensei que ibas a ir polo rollo de cereais con leite frío ou leite quente, que eso tamén é un debate No, bastante... e tamén outro debate que pasa é que aí xa ainda non está o estudio rematado, pero cereales antes da leite ou leite antes dos cereales? Eu teño que admitir que de verán justame o leite frío e botar os cereais, non? Tal, pero sí que é verdade que en inverno quento un pouquiño o leite. O sea, quento o leitiño e depois boto xa os cereais. Non deixo que se volvan así pastosos, senón que casi tonos botando no leite xa como, non? Para que queden crocantes. Pero sí, son un pouco que os teñen dous. ese toque de leite, pero que sigan estando así crujientitos de aí. Vale. Siguiente pregunta. Unha noite, tamén outra noite, que é todos o grupo para cenar, pides aí unhas pizzas e tal, seis de festa, tomades as vosas bebidas espirituosas e volvedes, pois, de madrugada ou a primeira hora da mañán aí para cando xa vos están botando do piso onde estades ou onde hai que marchar. Sobrou pizza desa noite anterior. Primeira pregunta. Contemplades esa pizza, porque normalmente cando un toma bebidas espirituosas volve moitas veces con algo de fame. Contemplades esa pizza como manjar, como comida para tomar nese momento? Esa é a primeira pregunta. Sí, Por o sea, suposto, como vamos. manjar. O sea, Como manjar absoluto. E ora ven Vamos. a importante. A tomades fría ou a quentades? Nada, me vindo así que te vas poñer a cantar. Nada, para dentro. eu depende, eu como a de antes, o sea, ou a como así fría, pero bueno, se teño por aí a man un microondas ou algo, ou Como un que forniño, microondas? la quento. Tú estás tolo. Como que Sí, microondas? sí. Eso, como que microondas queda eso máis chicle que... Que va, hai un truquiño aí Sí, para que non espérate, quede no, tan así. vasme facer a dicir o truco da auga. O psicópata está claro quen O é, truco da Daniel. auga que un día cheguei como cheguei e dixen vou poñer o truco da auga que mo dixo Iago, o produtor técnico de sonido de Rápanse, Capital Boscoff, entre outros. Dixo, no, el agua, pónsela. No. Sí, Non funciona. oh. Non funciona. A ver, que sí que é verdad que a ver, vos ser sincero, realmente collería o cacha e comería, pero se me dá un poquinho para a cabeza para pensar algo, mellor diría, va, veña quentiña, tal. Pois a cabeza xa non che está dando para pensar, está che dando para outras cousas, pero para pensar, dende logo que non, Sí, o caso é comer, tamén che dixo, Calquera dos dous comeríamos a pizza ou o churrasco se foi unha churrascada ou que sexa, o caxa. Sí que é verdad que moitas veces eu cozo pasta tamén, Home, se veño moi tal, xa nin penso neso, tírome na cama e xa está, pero se ainda me dá pa un pouquiño, hasta me poño a cocer pasta. Sí. Home, sí, a ver, seguro que momentos, oye, eso é así. Vale, tortilla de patacas. Con cebola ou sin cebola? Con cebola. Sen. Ti con? Sí. No, sen. Eu Pero radical os dous? taxativamente sen. Ou podes Eu comer? radicalísimo, Eu radicalísimo, No, tío. eu Para min radical no. a tortilla coa cebola, a tortilla se sabe ben, ca pataca e co ovo, non lles caralles eso, porque eu, para min, a tortilla con cebola, só me sabe a cebola. No. Nah. Eu depende tamén da casa da tortilla, porque si está, sabes, mítica tortilla que está feita, que non está o huevo así crudiño, esa con cebola fijo, 100 veces. E a outra, bueno, a outra sabe ben dos dous xeitos. Que va. E que ahora iba nese punto. Tortilla moi feita, estilo Betanzos, punto intermedio. A ver, eu intermedio, Betanzos non, porque con Betanzos depende do sitio, pero teño probado que casi era sopa, casi. Entonces, A min gustanme todas. intermedio. Gustanme todas, pero intermedio para mí é o perfecto. Que tea cremosiña por dentro. Que abras, E a pataca, que parece que está aí mazacote, pero que salga aí un pouquiño, que salga o e a viño. pataca fritidiña, sabes, así como algo crocante, esa é a clave, que estás comendo así como, sabes? Sí. Eu para min non, para min gustame que a pataca se desfaga. Non me Eu gusta que crocante. tea crocante. Dios, cada un ten, o sea, pero eu como, o sea, tortilla para que estea, para que non a coma eu ten que estar repugnante. A ver, que eu teño comido moitas veces tamén tortilla incluso con cebola, que eu volvo a dicir, o caso é comer, o sea, pero bueno, hai preferencias. Pero sí que é verdade que entre Adrián e Kataki teño que dicir que Kataki é a persona é cero psicópata, porque valelle calquera cousa, está en canto a tortilla, non prefiro unha cousa, pero a come sin problema ningún, non pon tantos reparos, a pizza fría, os cereales con leite, no teu caso,
xa o feito de contemplar o microondas... Como opción, eso denota psicopatía brutal. Tens que ter en conta que lembra que eu son o de Carballo, Entón, igual o levamos aí un poquinho nos gens aí un pouco de, sabes? Igual entón non me meto contigo, non vai a ser. Por se acaso... No, cero psicópatas os dous. Cero psicópatas os dous. Perfecto. Maravilla de personas. Todo perfecto. Oinches, Dani, ti sabes cal é o noso himno non oficial de Carballo? É Sorprende. Navajita, de Baiuca. Eh? É Navajitas, de Baiuca, o noso himno non oficial. Entón, cero psicópata, por favor. Eres o menos psicópata do grupo e de todos que pasan por aquí. Oxalá máis xente como a ti. Oxalá máis xente como a ti. E última pregunta, xa para despedir, xa para rematar por hoxe, porque espero que en futuras ocasións, cando haxa anuncios de concertos ou calquera outra cousiña, volvades por aquí, porque esta é a vosa casa. Facedme unha recomendación musical, que me digades dous grupos que digades agora, xente, tens que escoitar isto, aínda que saibades que xa escoita a xente, pero que para vos sexa como ese artista ou ese grupo top que estés escoitando agora. Eu agora, como acaba de presentar, eu diría Bayuca. Acaba de presentar na Capitol e... Hoy escutei o disco outra vez e é un discazo. Mama. Sí, bueno, eu por tirar un poquinho tamén de música galega así que tirase pola tradición e tal, pois bueno, que acaban de sacar tamén traballo, pois aí lá, non? Que tamén fixo aí unha boa revisión da tradición, non? Como aí un... Parade! Tal, sabes, non? Sí, podría dicir aí lá. Bueno, dúas boas recomendacións que xa aviso a xente, estou aí xa está piques, levo dicindo isto xa un mes e pico, pero está piques aí como unha playlist con todo que ides recomendando, os artistas que ides recomendando os convidados da Canle. Estou escollendo aí un par de cancións de cada un e sairá aí como unha playlist das vosas recomendacións e nada, rapaces, oye, agradecervos que viñedes por aquí. Poderíamos estar moito máis tempo falando, buscando anécdotas, buscando cousiñas a verdade, pero eso, quero deixarvos tamén que teñedes os vosos tempos para rematar todas as cousas e descansar ou facer o que teñes que facer. Eu tentarei, teño que dicirvos, vou tentar facer, deixei as reaccións ás cancións e aos discos aí a un lado, pero fixera aí a reacción a Morena e quero, igual que a saída do disco, fago aí outra vez reacción, por lo menos para pasarvos a vos. Igual non a publico, pero igual vos paso aí a reacción escoitando todo o traballo e iba a dicir desexarvos sorte. Eu, máis que sorte, desexarvos que sexa a industria e o público xusto co voso traballo, con como sodes e con esa imaxe que reflexades de boa xente, de amigos e de rapaces e rapazas que amades a música, que o disco lanzamento sexa unha maravilla, que o concerto da Capitol sexa unha maravilla, que Bruxelas sexa unha maravilla e que nos volvamos a encontrar, sexa nun festival, sexa pola calle, sexa de festa ou sexa aquí na Canle, e que poidamos dicir que poides dicir. Ou sexa nun pogo, como no FIP, que nos atopamos. Como no FIP, e que sexa dicindo, seguimos todos disfrutando da música. Eu estaría contentísimo de que sexa así. En pogos creo que vamos a coincidir en algún máis, Teño claro que isto vai a pasar. Sí, é o mellor na volta, non? Xusto no límite, non? É o mellor máis adentro, pero sí. Pero nada, nós pola nosa parte, mil grazas por abrirnos a túa casa, Dani. Nada, que saibas que iso, cando queiras, chama, que temos un momentiño, falamos sin problema. Estamos a tope. Eso é, muchísimas gracias, home. Éxitos para ti tamén. Eu mira, con seguir podendo facer conversas como esta con vos, a min xa me chega, e se podo axudar un pouquiño, ainda que sexa a que unha ou dúas persoas pois vos descubran ou queiran ir a voso concerto ou descubran os artistas que veñan por aquí, para min xa é o éxito, que siga habendo prestos como vos que fagan que isto merezca tamén a pena de seguir existindo. E a xente, agradecerlle que vise esta conversa. Están todas as conversas publicadas en YouTube e en Spotify, que esta tempada por fin puiden solucionar un problema que teñei con Spotify para subir todos os podcasts, e dicirlles que creo que esta semana, creo que vai ser este xoves, se non este xoves vai ser o próximo
o próximo luns vai a pasar unha artista repetidora da Canle que acaba de sacar un EP no 2024 a finales, que vai estar tamén na Capitol colaborando nun concerto tamén en marzo. É unha rapaza que ten unha das mellores voces e unha das formas máis bonitas de rapear que hai aquí en Galicia. Creo que algún que pode saber igual de quen estou a falar, e se non, pois atentos ás redes porque aí imos a ver todo. Rapaces, novamente, mil gracias a vos e a todo o grupo por ter vido por aquí, e como sempre digo, despedirme, que viva a música e que viva sobre todo a música en directo. Hasta logo. Hasta logo. Chao.